Alfonso Rueda promete traballar para garantir a estabilidade en Galicia nunha España que necesita segura decencia. Dixo na tradicional romaría que organiza o PP provincial da Coruña no Pino que nesta 8ª edición reuniu unas 4.500 persoas. Populares poñen a conta atrás para as eleccións municipais que se celebran en menos dun ano e para as que Alfonso Rueda marca este obxectivo. Eu quero ter aquí a un alcalde da Coruña, a un alcalde de Santiago e un alcalde de Ferrol. O presidente reivindica a xestión da Xunta en servizos públicos e política industrial, segura que na Moncloa non hai ninguén ao mando. España necesita limpeza, España necesita decencia, España necesita dirección e España necesita, por enriba de todo, sentidiño. O presidente do PP responde que o modelo de Galicia é o que quere levar ao goberno de España. Aquí non se goberna para resistir, gobernase para servir. E vou a seguir traballando para que o próximo presidente do goberno de España sexa exactamente o Feijóo que Galicia coñece.